Pregúntoche polo mar e botas un sorriso. Como non vou a poñer? Se a min o mar é o que teño. O pouco que teño, pois dame o mar. Esa que é a familia de antes. O que quixo estudiar, estudiou, que non quedou, quedou. Comprámoslo do terreno, que fixamos a casa, e xa teño estipulado o día que morra as sinisas que me vou incinerar e mas tiren aí un corbeiro ao mar. De ir para a terra, nada. Eu, carajo. Eu empecé a traballar aos 9 anos xa, que me levou o meu pai ao mar. E desde ese, segui no mar. Xa non quixo máis terra. A mí gustaba o mar. E o primeiro día que fun, eu salíamos á mañá, ás 6 da mañá. E ese día xa, cando viñamos, que viñamos a terra, dixo o meu pai, vai a tua nai que che dea unha bañeira para ti. Unha bañeira de zinc. Cheguei a casa tan contento. Mamá, dixo o papá que me dea unha bañeira. Unha bañeira. E dixo, para que a bañeira? Dixo, para as luz. Mataron moitas. Dixo, non, estas matei no seu. E non canto mataste? Será 9 ou 10 kilos. Vai daí, vai, ven. Algo de unha bañeira. Joder de Dios. Pois o primeiro día coñí 9 kilos. Nós marchamos aquí pola necesidade. E marchamos todos. Eran os 8 irmáns, pai e nai, 10. Primeiro marchaban os irmáns e depois fomos nós. En San Sebastián conociches que había 3 comidas, como é eso? Había desayuno, comida, cena e merienda. O sea, que eran 4. Nós todos os días merendábamos. Eu non merendara ao bar, a traballar, porque a veces traballamos en terra, que tamén traballei no muelle comercial, descargando barcos. E ali se ganaba 35 pesetas ao día. Aquí había o que había, a malo que non había. Non había un forno, non había un polo, non había un cacho de carne, non había un cacho desto, non había un cacho de nada. Facías o caldo, un cacho de unto de porco. E pasábase, cando estaba a agua fervendo, pasábase quente para que lle dera grasa. Eu non me acordo que levara, como agora, un cocido, a pata de porco, a cabeza, un pedazo de costilla, un chourizo. Aquí o que había, é o que había, non había nada, por haber non había nada. Eu non vou a dicir, a mí non me faltou de nada, non. É duro pedir. Home, creo que pedir é a cousa máis triste que hai. Pedir pola necesidade é triste. Dios tiene unha porta, señora, podemos dar un coxinho de pan. Meu filliño, logo, nós non temos nada, non temos vaca, nin cabra, non temos nada. Temos o día e a noite e Dios lo pague. Para terra non temos nin un terreo. Tanta terra como hai no mundo, hasta teríamos as 7 cuartas de terra para morrer. Nós nunca tivemos nada, nin porco, nin jaliña, nada. Meu pai dedicábase ao mar e para pescar. Un oficio solo. É o que se pescaba daquela, as ventas eran como eran. Cobrabas cando cobrabas. Juan, vai a cobrar aquela muller. Chegaba ali, agora non teño cambio, de mañá. Un desastre. Aquelo na posguerra foi... E non houve axudas. Que foi o máis duro da posguerra? Así no 38 de noviembre, o día de San Martiño, o día da matanza dos porcos. Dixía a miña nai, cando xa tiña razón, dixía, Juan, mataban os porcos e neseste ti. Dixía, pero non sou porco. Sempre me repetía a miña nai, a fecha. Pero depois a niña foi pior imposible. Cando había un pouco de fruta nos árboles, íbamos a joder por aí. E cando había os chícharos guisantes, pois tamén, as patacas novas, vai coller 4 patacas e facemos unha caldeirada con un xurral ou algo así. Pasache fame? Non había desayuno, non había merienda. A veces xa na noite o caldo, que xa non quedaba nada do caldo, botábase un pouco de fariña,
chamábaselle papas pintas. Botábase auga, fervíase a fariña, comida do porco. Un plato, unha cucharadinha de leite, ala, era a cena. E así as comidas repetíanse. Peixe frito, ben poucas veces, porque o aceite había pouco, era para quen tiña cartos. Cocido, caldeirada, a sar tamén, as sardiñas, eso, pero non, nin potajes, nin garbanzos, nin apolo ao forno, nin pito a la cazuela, nada, carne, nada. Eu embarquei no 66. Salías a noite aí ás 10 da noite así, e viñas a 7 da tarde para vender, descarga. Pero xa había, un día ou outro, xa empezamos a ter forra no bolsillo. A ter forra no bolsillo, acórdome, o primeiro mes que cobrei, cobrara 7.500. E ao chegar a casa vivimos en rentería ali na Alaberga. Cantos anos tiñas cando cobraches por primeira vez? 17 anos. E entonces, cheguei a casa, digo, toma, mamá, dei 4.000. Aí dabas yo a mai. Dei as 4.000, eu quedei con 2.500. Porque meu tío, tiña un tío ali que era patrón de pesca, e ele se chamaba Juan. Vou xe dicir unha cousa, un consello. Nin lle deas toda a túa nai, nin te quedes ti con todo, O macán, que se lle das todo, quedas. Vas a quedar a velas. Reparte. E se te quedas ti con todo, tampouco está ben. Tes irmáns ainda que non traballan, en fin, fai falta cartos na casa. Entón, cheguei, para mamá, 4.000. E dime ela, logo sobre. Digo-lhe, o que quero sobre o vacío. Que sobre, aquí non hai sobre. O resto quedei meu. E canto quedaste? Bueno, tranquila. Porque despois xa me vestía. Xa non lle pedías ela? Xa non lle nada. O único que ela nos compraba era a roupa do mar. Pero vestir de vestir, zapatos, cazadora, abrigo, porque no inverno ali en Rentería había... E así empezamos. Isto podese coller unha malla como dúas. Esta agulla era que setaban as pezas, porque o fío da peza era tan minudiño, e a malla pequena. Entonces, eu ainda teño no garaje así guardadas. Mas, sí, vaise cerrando, chegar arriba, vaise o nudo, e entón o pulpo xa non marcha. Ya está. Perfecto. Entón agora? Te vai collendo unha molliña, dúas mallas de cada lado. Unha malla... Así, non? dúas, así. Dúas. E agora este lado. Agora este lado. Así, perfecto. Agora así. De lado a lado. Xa, Sempre dúas, non? Sí, dúas. Se queres tres tamén, acabas antes. Que por aí o pulpo non marcha. Pois nunca coseré unha nasa. Sí. Ao final, cada vez que volva a Fisterra voume acordar do Pecas. O primeiro gran home que me enseñou a coser unha nasa. Porque pequeno eres, pero tes cara de fino. Dei o tallo. Techo tallo? Dei. Sí. O mellor outro En todos os sentidos, Sabes que dicía a miña avoa? En todos os sentidos. Vale máis pequeno e agudo Sí. que grande e burro. Eso é desde sempre. Eso temos que dicir os pequenos para consolarnos. Já tuve suerte que tocou unha muller boa. Ah, sí? Hombre, a miña muller, como digo outro, non vai máis. Sí. Oe, sabes que en toda a entrevista só houve unha cousa que te fixera sorrir máis co mar? Sí. Nombrei xa a muller e ao carallo, Non, é que ten de todo. Como a todos. Justalle a familia grande, Sí. tanto da miña parte como a dela, as amistades, Sí. é bondadosa, en fin, como a difunta a miña sogra. Miña sogra para min era a miña nai. Unha muller tan culta, mi madre Dios. Eu querílle máis que a miña nai, a sogra, fíjate. Máis de 50 anos casados. Toda unha vida. Hombre, Quantos fillos tedes? temos 5. 5.
Carallo, tampouco vos aburristes. Por iso digo que todo o traballo tuve no ben, fixeno ben. Pois sabes unha cousa, que che me estou acabando aquí, non sei como quedaría, mira tú. Está ben, está ben. Bueno, está ben. Agora, no, está ben, está cerrado. O único que hai que darlle agora aquí ao acabar. Un nudo, non? Ao fío aquí un nudiño, e xa está. Sabes que me está dando ganas a min de coñecer a túa muller, a Inés? Moi ben, pois se ela está paseando aí na playa de Mar de Fora, así que xa vamos alá. Pois vamos, acaba aí e vamos. Listo. Debe ser esa. Sí. Inés! Ei! Por fin te encontramos, Este é o meu compañeiro de toda a vida, desde os 22 anos. Moitos anos. Pero logo pasaron. A min parece que fui onte. Cando miro por os fillos que xa están tan maiores, digo, agora sí que xa pasaron moitos anos e non me parece. Tamén sabes que pasa? Que estivemos moito tempo separados. O sea, de todos os anos de casado, o que máis xuntos estivemos cando se xubilou. A verdade da muller é que faz de nai, faz de pai, e eres ti sola. Non existe o home existe solo no tema económico, porque despois do resto, tema de educación, tema de economía, de administración, de médicos, é solo da muller. E aí é onde a muller non é sola, a muller de todo mariñeiro é así. El fala dunha perspectiva, claro, o mar é a súa vida, encantaba o mar como a me gustaba a mí tamén, pero despois das circunstancias da familia, eu tuve os fillos, tuve sola, nunca tuve a nadie no hospital para que estivera comigo ali no momento do parto, nin do nacemento dos nenos, nada, de ningún. O sea, e despois, toda a miña xuventude, eran os nenos e eu. E a casa, claro, é o traballo da casa. E el cando viña, pois claro, todo era felicidade, luna de miel, bueno. Pero, cando marchaba, o mesmo temos problemas dos nenos nas escolas, el jamás se enterou, nin de notas, nin se tiñan sarampión, nin se tiñan gripe, a verdade foron os nenos moi sanos, pero esa responsabilidade caía en min e en todas as mulleres dos mariñeiros. É unha parte idílica, pero é outra parte tamén que eu penso agora, despois de pasarmos anos, que eu non tuve en xuventude como teñen as miñas fillas e tuveron as miñas fillas. Nin a liberdade de ser unhas vacacións. Eu, eso, claro, agora mesmo metes de menos, porque a vida vai pasando e todo eso quedou atrás. É verdade, eu son feliz, teño uns fillos estupendos, un marido estupendo, pero é algo que che queda atrás que non desarrollan como persona. Despois de criar os meus 5 fillos, o primeiro traballo que tuve, cobrando, claro, co que traballo fui para Amancio Ortega, unhas cooperativas que se montaron aquí en toda a Costa da Morte. E aí foi onde traballamos, tuve 3 anos e pico. E que tal foi aí? Pois iba ben, primeiro ben, bueno, non era moito, traballábase moitísimo, pero despois, cando empezaron que se tiñan que que en Portugal traballaban máis barato, en todo por aí, empezaron a non mandar roupa, empezaron a pagar menos, nós tiñamos que pagar os seguros, a Seguridade Social, os técnicos das máquinas, todo, e eles seguían pagando a roupa.
ao mesmo precio que cando empezamos. Dende o punto de vista dos traballadores e das traballadoras, a capacidade que tiveches para irte dunha cousa a outra sempre sin medo. Sí, eu sempre fui, en eso sempre fui moi atrevida, moi tirar para adiante, porque, hombre, non te podes quedar parada. Nós fixamos aquí unha explotación de coquina que aquí só veían dúas playas. Eu peleei un montón co biólogo da Xunta para que nos fixera o plan, porque non podía ir á playa, coller a coquina e vendela. Hai que ter un plan específico para metercho no carné, poder traballar, vendela legalmente. Moitísimo. Pelean con Catoira, co do viola, hasta que dixo, bueno, coño, vou enxada porque eres máis pesada. Xa teño que facerche caso, senón vas máis estar rompendo a cabeza. E así. Fixno o plan de coquina, tuvemos o plan de coquina uns cantos anos, pero despois cando ven o Prestige, e se acabou. Estuvemos un ano limpiando Chapabote. Cando veixemos, moncha a señalizar onde é, chamanlle Porto de Moscas. E aí hai unhas covas para dentro, que aí eu traballei uns 4 ou 5 meses, foi onde collín o problema dos bronquios, da asma, porque as covas están así, e ti para limpiar, a altura non che daba, tiñas que tumbarte, e daí limpiar, quitar pedras enormes. Eu tiña un compañeiro que era percebeiro, e traía un ollo de cabra, como se chama, esas que se moven as pedras, e levantaba pedras hasta de 200, pero eran así, como se foran ovos de dinosaurios, porque son preciosas, uns bolos, pero enormes. E os levantábamos e quitábamos as capas de abaixo do Prestige, do fuel. Despois tirábamos á beira do mar, e o curioso era que aí podías traballar solo cando as mareas eran vivas, porque baixaba moito. E as pedras que nos tirábamos á ribeira, ao mar, volvían a aparecer no mesmo sitio. Unha secuela que me quedou foi os broncos contraídos, porque a nós tivemos suerte, bueno, que cando nos mandaron a traballar, mandaron un coche con médicos e fixeron nos análisis, fixeron toda a clase de pruebas de alergia e todo, estábamos ben. E despois, ao ano seguinte, volveronos a facer, e a mí xa me mandaron que tiña que ir á Coruña, que tiña que levar tratamento, e xa iba casi todos os meses a unha monoloxía, onde che miran os pulmóns, onde tens que fazer os esfuerzos. Estuve 5 anos, 5 anos, dixarme que non volvera máis, e que, bueno, cando tivera crisis, que fora de urgencias, pero co tratamento, sigo tendo tratamento da asma, tanto unha bomboniña que teño que tomar todas as mañás, facer unha aspiración e máis unhas pastillas. Por que lle darías as gracias ao teu marido? Pola vida que me dou. Pola vida que me dou en sí, bueno, os fillos foi parte dos dous, pero por todo, por ter unha vida plena tamén, dentro do que en todos os matrimonios, as discusións, entonces, pero bueno, puñando non a pesa, pues, por toda a vida que levei unha boa vida, partido de todo eso, pero ben. Pois se de dar as grazas, daríalle por todo. Non iba a dar porque un día tuvo un detalle comigo, ou eu, non, por todo. A vida que levo con ela. Fui feliz, espero ser feliz, tanto cos fillos, con netos e con todo. O conjunto. Se algún día crease un superhéroe galego, tería que ter unha mestura entre ambos os dous. De pasar fame a meterse nun barco anos e anos para sacar os seus adiante. A soidade, a resiliencia e a capacidade de facer de pai e de nai e multiplicar apertas e atencións. As secuelas que deixa unha catástrofe medioambiental como o Prestige. Levo comigo unha grande aprendizaxe ao ver en vós que a distancia non foi o esquecemento, que hoxe en día precisamos máis ca nunca dese amor e dese respeto que vin en vós, non só nas palabras, senón tamén a través das vosas olladas e feitos.
Permitídeme dedicarlle este capítulo a todos eses mariñeiros que non puideron ver medrar os seus fillos, e a esas nais que se facían mariñeiras das súas casas para poder seguir navegando por esta singladura chamada vida. Deica logo, mariñeiros, deica logo, mariñeiras.